Veño unha hora, 40 minutos ao cole a buscar o neno. Nunca me aburro, nunca perdo tempo. É que eu non podo ensayar, e que non teño tempo, que teño jaliñas e que teño porcos. A cona, Josito. Ti non queres? Hai que invertir o tempo. En que o invirtes ti? Veña.